Ben, imos dar comezo á sesión correspondente ao pleno ordinario do 27 de xullo de 2017. A acta correspondente a este pleno votarase xunto a resposta ás preguntas no seguinte pleno, pois houve vacacións no medio e non se sacou a acta, queda para a seguinte sesión. Pasamos ao primeiro punto do orde do día, que sería a dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno, que se corresponden a acta número 10 e 11, sesión ordinaria do día 12 do 6 e sesión ordinaria do 26 do 6. Tamén o libro de resolucións da Alcaldía, que van correspondentes ao mes de xuño de 2017, números 482 a 617. E pasamos ao punto número 2 de ampliación do límite temporal das anualidades do contrato de redacción do PEXón. Un pouco faise análise no documento de providencia da Alcaldía de ampliación deste límite da proposta entregada o 24 de novembro de renovación, de adaptación á nova Lei 2/2016 do 10 de febreiro da Lei do Solo, cos prazos que exixen, que son 3 meses. A arquitecta de asistencia técnica emite o informe que considera axeitado o prazo proposto e o cálculo tamén do novo prezo. Intervención emite o documento que avala a proposta de modificación contractual polo importe de 28.315. Preséntaselle, polo tanto, á Oficina de Planeamento, que é a oficina redactora, un novo plan de traballo que se axuste ás fases que restan e adaptado esa proposta de modificación do contrato, un documento que entra no Concello 29 do 6 e, basicamente, implica que, debido á Lei do Solo e incluso tamén algún documento que pertencente á aprobación inicial se achegou con bastante retraso, algún informe sectorial, Patrimonio, Axencia Galega de Infraestructuras, e que obriga, de alguma maneira, a volver a modificar a parte da propia ampliación e adaptación á Lei do Solo do ano pasado, 2016, que se debería aprobar un reaxuste das anualidades restantes do contrato de redacción do PEXón, ampliando os límites temporais do contrato que está superado. Entón, ampliaríase o límite temporal do contrato de redacción ata o ano 2018 e daríase conta, estes son os acordos, á Secretaría Municipal, Departamento de Urbanismo, Ana Piñeiro, responsable do contrato e intervención municipal. E esta é a proposta que se trae ao pleno, a ampliación dese límite para incluir o ano 2008, que sería no cronograma que presentou a empresa o necesario para readaptar o plan de solo conforme marca a propia Lei do Solo do ano 2016, que unha vez os concellos que aprobamos inicialmente o plan xeral nos dá unha vía de adaptación sin necesidade de comenzar de cero. Ben, dita esta proposta, a palabra voceiro de Rianxo en Común. Pola nosa parte vamos a apoiar a proposta e o noso grupo que quere é que saia adiante canto antes o PEXón, pola nosa parte máis nada. Voceiro do Partido Socialista. Gracias. É un trámite necesario, xa que polo que di a proposta xa está o prazo desfasado, entón nos opinamos que fagamos todo o que haxa que facer para que Rianxo teña canto antes un PEXón o mellor posible. Nada máis. Voceira do Partido Popular. Gracias. Apoiamos a proposta. Visto o sentido do voto, votos a favor, queda aprobado por unanimidade esa modificación de prazos. E pasamos ao apartado de mocións. Hai unha moción entregada polo Colexio de Abogados, problemática do xulgado uniprovincial para cláusulas chan. Como sempre, imos votar a urxencia, votos a favor da urxencia. Ben, esta moción é instancia do Colexio de Abogados de Santiago, pola problemática do xulgado uniprovincial para as cláusulas chan, ligadas ao tema das hipotecas,
donde o Colexio de Abogados manifesta o rexeitamento a decisión do Consello Xeral de Poder Xudicial de especializar un xulgado por provincia. De alguma maneira entenden que é unha medida prexudicial para o funcionamento da Administración de Xustiza, mantendo a súa proposta que os distintos partidos xudiciais, 45 no caso de Galicia, 5 no ámbito do Colexio de Santiago concretamente, que sexan as que continúan a encargarse sen sobrecargar os 4 xulgados, un por provincia, xa colapsados. O Consello Xeral, o Consello de Abogacía Galega, ICA de Santiago, rexeitan esta proposta, dicindo, por iso ven o acordo, de manter esas cláusulas chan, os xulgados, os suizos que teñen que ver coas cláusulas chan en cada un dos partidos xudiciais que, pola experiencia que hai en participacións preferentes e débeda subordinada, foron quen os propios xulgados de cada partido xudicial de ir resolvendo os problemas sin necesidade de crear esa nova infraestructura en cada un dos xulgados da provincia. Polo que ten que ver de cercanía á cidadanía e de manter esa proximidade, senón habería que ir a Coruña a manter os pleitos alrededor das cláusulas chan. A proposta que nos trasladan é a adhesión do Colexio, neste caso tamén do Concello, os acordos que adoten o CGE e o Consello de Abogacía Galega en rexeitamento desta medida, incluso o exercicio de accións judiciais contra ela. E segundo, que ten esa apelación aos concellos, instar os concellos pertencentes aos partidos xudiciais, no noso caso de Padrón, que se atopan no ámbito territorial do Ilustre Colexio de Abogados de Santiago, a adopción de acordos e aprobación de mocións dirixidas a amosar o rexeitamento a creación dun xulgado uniprovincial solicitando que se deixe sen efecto. Teñen a palabra os diferentes voceiros, voceiro de Rianxo en Común. Pois o noso grupo vai na apoiar pola seguinte cuestión, que vai beneficiar os veciños e veciñas de Rianxo. Por eso mesmo, pois, vamos a apoiar esas e outras propostas que vayan na mesma liña. Moitas grazas. Voceira do PSOE. Nós tamén estamos de acordo, xa que ven a proposta de un dos sectores implicados directamente e que falan con coñecemento de causa. Partido Popular. Gracias. Nos queríamos facer unha emenda transaccional a isto. Non sabemos se hai algún representante de quen meteu a moción ou se simplemente a meteron e non a viñeron a defender ni se interesaron por ela. Entonces, lle consta que hai alguén, alcalde? Non. Do Colexio de Abogados dame que non. Pois simplemente non se meten unha moción e realmente nadie ven a defender nin se veñen a interesar por ela. Nós estamos simplemente de acordo co que foi aprobado no Parlamento de Galicia por todos os grupos por unanimidade política. Como non podemos transaccionar, vámonos a abster, pero só por ese motivo, non porque non estemos de acordo, senón porque non temos con quen falar na outra parte. Mais nada, moitas gracias. Nos, en principio, vamos a manter no sentido de que nos parece importante que efectivamente se siga traballando no ámbito, fixemos algunha consulta no ámbito da abogacía creen que é innecesario crear un novo órgano lonxe e que se pode facer perfectamente a demanda. Causas como foron a das preferentes, como comentaba antes na exposición de motivos, ou das subordinadas, non crearon ese xulgado uniprovincial, sendo unha problemática que afectaba a moitísimas máis persoas. Este vai ter menos dinámica porque xa hai bastantes acordos ou demandas interpostas diante dos bancos e algunhas incluso xa resoltas previamente, que entendemos que apoiamos que non é necesario crealos e que poden perfectamente os abogados e os xulgados de cada partido judicial continuar facendo. En todo caso, se é necesario que reforcen a infraestructura de cada partido judicial para que sexa máis áxil na tramitación das demandas. Entón, en principio, vais a manter. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado. Ben, e agora, antes de pasar ao apartado rogos e preguntas, temos aí unha pequena declaración, a modo de declaración que entendo que vai ser aprobada por unanimidade. Paso a leela, porque tamén ten que ver coa loita que estades a desenvolver aquí e a reclamación que estades a facer.
A respecto da demanda do centro de día para o Concello de Rianxo, comunicado. A Corporación do Concello de Rianxo, en relación coa demanda dun centro de día, expón: a apertura e posta en marcha do centro de día de Rianxo constitúe unha necesidade urxente para conseguir unha atención adecuada e de calidade para a poboación en situación de dependencia no noso concello. O funcionamento deste servizo engadirase ao conxunto de servizos e programas xa postos en marcha en Rianxo que teñen por obxecto optimizar a independencia e a autonomía das persoas en situación de dependencia e apoiar as persoas e familias coidadoras. O Concello de Rianxo, a través dos seus representantes, Alcaldía, Corporación, Xunta de Portavoces, tense dirixido a Consellería de Política Social para ofertar terreos e edificios nos que habilitar instalacións e equipamentos para abrir un centro de día. Desde esta corporación mantemos o compromiso de diálogo e de comunicación coa Consellería de Política Social ao obxecto de conseguir a súa apertura e posta en marcha. Por todo elo, ao lado do diálogo e a comunicación coa Consellería de Política Social, esta corporación non pode senón expresar o apoio e respeto ás persoas que na actualidade se están a mobilizar pola apertura dun centro de día en Rianxo e a todas as persoas e familias que necesitan e esperan por este servizo. En atención a todas elas e as súas familias e desde a consideración de que estamos a reclamar e a demandar un servizo necesario e urxente para Rianxo, expresamos o noso compromiso de manter a actitude de reclamación, diálogo e comunicación coa Consellería de Política Social o obxecto de conseguir a apertura do centro de día de Rianxo. Pedir á Consellería de Política Social que reciba e escoita as persoas afectadas e que demandan o centro de día de Rianxo. Facer partícipes as persoas que se están a mobilizar, a todas as familias con persoas maiores en situación de dependencia e a toda a poboación de Rianxo das actuacións e xestións que se están a realizar desde o Concello. Rianxo, 27 de xullo de 2017. Entón, pasamos, queredes facer algunha achega? Se non pasaríamos a votala sin máis. Por a nosa parte, en principio, recordar que se nos, cando fomos á reunión co consorcio, pois no pleno, creo que de febreiro, pois xa nos rogos e preguntas, pois suxeríramos que ao mellor sería bo que, bueno, unha cousa parecida, pero bueno, ahora a raíz, isto sale a raíz da movilización, pero bueno, nos plantexábamos que se realmente iban a construir ou a facer algún recurso tipo residencia, pois que contaran ca parcela ou co edificio que nos poñíamos a dispor e que a tomaran como unha firme candidata. Nos vamos a apoiar. Nos estamos de acordo con todos e cada un dos puntos do comunicado. Máis nada, gracias. Pois pasamos a votar para que vaya por unidade. Votos a favor. Quedaría aprobado por unidade. Pasamos ao apartado entón de rogos e preguntas. Vale, vou... Sí, podemos. O meu primeiro rogo é que cando convoquen os plenos esperemos que veñan con máis contido. Propoñemos que se adíen cando sean como a de hoxe con 4 puntos nada máis. O seguinte son varias preguntas. Cal foi a motivación da Alcaldía para facer unha xeración de crédito para a contratación do Servizo do Control de Calidade nas obras do POS de 2015 se a quen lle correspondía correr con ese gasto era a propia empresa adxudicataria? Só tiñan que facerlle cumprir os pregos. Seguinte pregunta. Por un servicio que se presta no auditorio xa preguntamos máis veces. Pásanos como os informes de reparo que fai a interventora sobre as súas facturas. No último, ven dicindo que non detalla a desagregación das unidades de cobro e por riba, nos últimos meses incrementou a súa tarifa nun 33%. Gustaríanos saber cales son os motivos dese incremento e por que se siguen emitindo facturas sen desagregar. Falo do que leva o audio do auditorio. O seguinte é un robo. A empresa La Voz de Galicia, nunha das súas facturas de 4.235 euros, non desagrega nin especifica a publicidade realizada nin a súa relación co prezo facturado. Xa que, polos decretos, non temos maneira de saber a súa desagregación, ao levantarlle o reparo, rogámoslle que envíe algún informe coa súa desagregación do gasto ao noso grupo. Tamén vimos un recoñecemento... Perdón. Tamén vimos un recoñecemento extrajudicial de débeda que como non temos orzamentos da lugar a unha transferencia de crédito.
que ademais afecta unha partida con pouco crédito que afecta a servizos básicos do Concello. Recórdolle que o recoñecemento extrajudicial é un procedimento excepcional e xa iremos por riba dos 24, co cal rogamos que axilicen a Administración e nos poñamos a traballar nos próximos orzamentos. Na Escola de Outeiro, a finais deste curso pasado, existía unha gran variedade de árbores. Entre as diferentes especies atopábanse plátanos de sombra, pinos do país, carballos do país, sobreiras, acacias, avellanos, pradairos e castaños. Esa flora creaba un entorno moi axeitado para todas as crianzas que disfrutaban do centro, por non mencionar os innumerables beneficios que aporta, como a sombra no verán, o abrigo no inverno, a fauna que atraen e por moitas outras razóns. Moitas delas desapareceron, entre elas máis de 25 pinos, varios de máis de 50 centímetros, 20 acacias, 4 carballos e algún castaño. Ademais, tamén encontramos un plátano que estaba algo tronzado. Pola pinta de como quedou, seguramente acabe secando. O noso grupo cree que o Concello obrou mal, sen obxectivos claros e sen contar coa opinión das nais, pais e profesores. Tamén nos preguntamos cal foi a motivación do Concello para facer tal desfeita. Sabemos que había bastante masa forestal, pero non entendemos como o Concello non o fixo de outra maneira. Por exemplo, as árbores máis grandes sustituídas por outras máis novas, en varias fases, de 8 a 10 anos, para que permitiese medrar as novas. As máis novas, e nas máis novas, facer podas e demais. E así non crearon un impacto tan grande no medio. Pode dicirse que se cargara un espazo natural que rodeaba a escola. Evidentemente, a reparación non é posible, pero sabemos que o Concello está en débeda coas nais, pais e profesores e exiximoslle o compromiso dunha intervención pactada coa comunidade educativa para intentar paliar esta desfeita. Tamén pedimos que emenden as ramas dos árbores que romperon ao caer contra elas as árbores cortadas, que se retire a gran cantidad de maleza e masa forestal das ramas que ali deixaron. Está seca e altamente inflamable. O máis grave de todo isto é que o concelleiro de Facenda, sendo o director do CRAC, as mestras, que non tuveron coñecemento as mestras, enteráronse polos mensaxes dos veciños. E a segunda vez que ocorre, pasou o mesmo cando foi a desafección da Vacariza, en febreiro do ano pasado. As mestras enteráronse por nós. Por todo o anterior exposto, o noso grupo roga o compromiso do grupo de goberno coa comunidade educativa para que se poña en mans a obra na confección dunha rexeneración, limpeza de terreo, podar ramas rachadas e demais. Moitas grazas. Un rogo, nos queríamos que se intenten arranxar as lousas, reixillas que sobresalen na rúa, porque hai perigo de tropezar nelas. Temos coñecemento de que xa caeu algunha persoa. Isto xa o dixemos en varios plenos e moitas non se arranxaron, e supón un perigo. Por exemplo, agora acabamos de ver unha reixa que hai que se pon na planta ou no árbol, que hai ali enfrente ao Museo de Manuel Antonio, que está non encaixa unha na outra, está levantada e pode tropezar alguén e lastimarse moito. E ora as preguntas. A que son debidos os cheiros a sumidoiro que teñen que padecer nas súas casas e negocios na zona do casco de Rianxo? Polo que nos comentaron, moita xente, eles xa non poden facer máis porque xa selaron e o cheiro persiste. Cando se van limpar os parques e zonas verdes que hai nas parroquias? Está pasando o verán e os nenos e nenas non poden xogar nelas porque as ervas están moi altas. Non se pode esperar a que vai a ser festa na zona para facer eses traballos. Estáse a facer mantemento das áreas dedicadas a deportes? Falo en concreto, pode haber moitas máis, da que está da escola de Quintáns, que as canastas están en moi mal estado. Solicitaríamos que se puderan arranxar para que poderan xogar, incluso pintarlles a cancha. E tamén unha canasta que había na zona do Souto de Isorna levouse para arranxar e aínda non voltou a ser colocada. En este lugar tamén hai que arranxar a lousa partida que está onde a fonte. É unha pena o estado no que se encontra ese paraxe do que podemos disfrutar todos e todas que queiramos achegarnos ali. Por non hai nin bancos para sentarse, xa que había dous que estaban en mal estado, retiráronse e aínda non se volveron a levar. Estamos no tempo de sentarnos á sombra, por eso esperamos que se lle leven canto antes.
A xente dali dixeronme que non se lle leven elementos que non queiran noutros sitios, como pasaron cas mesas de pedra que colocaron ali. A verdade é que non lle quedan moi ben aquela mole de pedra. E outra pregunta: por que non se recolle o lixo que hai nos xardíns que hai frente aos esteleiros? Hai un capacho que está cheo de lixo e excrementos de mascotas e que, xa que se vai cortar a erva, tamén se debería de recoller eso. Se queremos que a xente non tire o lixo ao chan, débense colocar papeleiras na zona. Desto xa creo que xa nos referimos en outros plenos. Nada máis. Gracias. Gracias. Por un lado, rogamos que no campo da festa de Taragoña, en Campo Maneiro, me traslada a comisión que teñen falta de botar cemento. Ben, non sei se corresponde ao Concello ou senón pois que inste a administración que sea competente e o faga, porque xa hai anos que non se fai ali ningún arranxo. Despois, por outro lado, xa lle dixera en un pleno anterior a obra que está xunto ao Centro de Saúde en Taragoña, que había limpado e arreglado e decentado ali a pista, que quedou, por culpa da empresa, terra e pedra. Sacaron as pedras, ao pouco dicirlle no pleno, pero deixaron a terra. Entonces, rogamos que a retiren. Tamén é por petición de veciños. E despois, como pregunta, na carretera que une Buras con Asados, varios días da semana pasada e da semana anterior estiveron sin luz. Non sei se sabes a que foi debido eso, se foi algo puntual ou se realmente temos desconocemento do que está ali pasando. Por outro lado, tamén me trasladan veciños que na parcela que corresponde ao Concello, ali no polígono de T, onde está, o sea, un montón de terra ali apilada, que non saben moi ben cal é a finalidade de botala ali, se non la pode explicar. Despois, metí unha pregunta e quería meter antes un rogo, quedoume atrás. Na pista que adecentaron para ir á Casa da República en Isorna, botaronlle como gravilla, e que, despois de asfaltado quedou como unha gravilla que agora está xunto á pista que vai á igrexa. Pódese caer, resbalar, entonces, máis que nada, se poden pasar a botarlle unha visual e arreglar eso. Ten a compañera tamén unha pregunta? Sí. Queixáronse-me varios veciños de que as playas están bastante sucias, sobre todo queixáronse moito da playa do Porrón, e dixéronme que iban a presentar un escrito no ayuntamiento, non sei se o fixeron xa ou se ainda van presentar o cal, eso si poden limpar as playas e sobre todo a do Porrón. Gracias. Que dixeron que vostede dixo que se trataría neste, non sei se a trasladamos para o seguinte. Sí, mellor. Falouse co seu portavoz. Vale, perfecto, que non comunico, non sabía. De tratala no seguinte. Perfecto. Así yo fixen saber. Ben, así por contestar algunha, deixaría as outras para o seguinte. No Souto de Isorna instalaronse unhas mesas que non se instalaran en ningún sitio, non é as mesas que non queren noutro lado, son as mesas de pedra. Se cadra as dimensións ou o corte non é o que máis lle gusta. Eu, persoalmente, creo que é unha mesa que mellora bastante as de madeira que había ali, que tronzaran. Entón, eu creo que non hai eu non teño esa percepción de que se leve material de segunda para o Souto, ao contrario, lévanse unhas pedras que, se cadra non colleron o color aínda oportuno, que collen as cousas. Está previsto, e xa chegaron tamén, unhas unidades de columpios para mellorar a zona aquela, e se fará a limpeza cando corresponda á parroquia. Pero en ningún caso se leva material nin de segunda, nin xa usado, senón que estaban guardadas no almacén do Concello, esas mesas sin usar, e se optou por leválas ali. Eu creo que quedan nun entorno de pedra, en un entorno tamén melloran, creo que bastante, o material de madeira podre que había. Os bancos teño que mirar, pero a idea que tiña era de que repuxeron con eses bancos de pedra algunha cousa. En todo caso, como se vai ir a instalar esa nova unidade de columpios, aproveitarase para mellorar iso. Tomo nota de algunha destas cousas. Do cemento de Taragoña, ali fixos unha actuación, pero creo que non debeu incluir cemento, foi de mellora da cancha deportiva, reparación. Na Escola de Outeiro, xa para rematar as de hoxe, aí o que se intentou intervir é para resolver unha situación moi perigosa. Houve un derrube
que se chegan a estar os nenos, pois probablemente terían un problema, e caeu en riba do valado. Entón, por eso se procedeu a eliminar un material que eu, ademais, non lle teño excesivo precio, como son as acacias, e maioritariamente o que se fixo. Eu creo que é o contrario, que unha vez se faga unha pequena limpeza, se recuperen e se lle dé a vida aos plataneiros que quedan e aos piñeiros que quedan, o que se fixo foi intentar separalos o máis posible da escola para evitar o risco da escola, e que gañara en luz e que se permitira abrir. Había algún castañeiro, efectivamente, que estaba en riba do tellado, prácticamente estrangulándose coa vivenda ou coa propia escola, non? Entón, o que se optou foi, pois, efectivamente, despois de moitos anos de non tocar, de facer nada, pois unha intervención que eliminou prácticamente as acacias e vai deixar revivir, entre outras cousas, aos plataneiros, algún carballo e así, eliminando na medida do posible o material que podería constituir perigo. Dirá algún veciño, incluso cando chegamos ali, foi para pedir que derramáramos máis. O sea, que algún nos pediu o contrario da comunidade escolar, que evidentemente a nós non se nos teu dirixido nese tema. É dicir, que, bueno, hai diverxencia de pareceres no que é a actuación realizada ali. Si tomo nota de que teñen que retirar todo ese material, e xa digo, cando se retire todo e se proceda a limpeza en xeral da zona, vai nos costar acostumar unha tempada, porque estamos acostumados a prácticamente unha escola no medio do monte, escura, sin luz, coas árbores principalmente acacias dun lado e de outro, e logo que hai unhas normas tamén que hoxe en día falan dunha certa distancia do arborado de todo tipo aos edificios. Tamén hai que incluir os edificios escolares nesa distancia e non ter o que había antes, que era un sobreexceso. Na parte de atrás, que é onde está o bosque un pouco máis tupido, fíxose algunha limpeza para permitir que algunhas unidades de árbores como as que mencionou tiren para arriba, non? Pero sempre desa perspectiva de suprimir acacias, manter a seguridade, gañar en seguridade para o que é a escola, gañar en luz para a escola e evitar posibles afectacións de incendios ao edificio escolar, non? Sí. En todo caso, precisar que a actuación foi consultada coa dirección do centro, coa secretaría e coa titoría desa escola. Nada máis. Sí, bueno, eu falolle como director, como concelleiro. En todo caso, non é o momento dos diálogos, son sí que das respostas ás preguntas. Despois está este informe de segregación de unidades de pago, dese informe de reparo, perdón, do control de calidade do POS, que preferiría que non sei se está a interventor. Sí. O propio POS di que o control de calidade debe de pagalo o que o Concello, pero despois na certificación, teno que contratar o Concello e na certificación de obra e cando se lle despois se lle desconta a empresa, pero o Concello ten a obriga de contratalo. Descontarase. Seguindo estritamente o que marca os pregos de prescripcións técnicas da Deputación, e sí que obrigan ao Concello a contratalo, pero despois iso descontase a empresa. Despois, en canto dos plenos, e xa para rematar a contestación deste mes, os plenos votamos que foran mensuais, ás veces pasa que levan máis ou menos contido, non se poden desplazar e permiten outras cousas, que haxa posibilidade de diálogo, posibilidade de facer preguntas, rogos e o seu turno, non? Entón, eu non me... Bueno, se me dan esa ferramenta de que cando queira, se non ten moito contido, que o suprima, a quen están realmente castigándose é a vostedes, é a xente da oposición, non sería o normal. Sí, bueno, teñen os contidos, uns teñen máis, outros teñen menos, o que non vou é anular un pleno porque usted considere de que ten máis ou menos contido. Eu considero-me que unha moción de apoio ao turno de preguntas me parece o suficientemente importante que se explicite aquí para resolver isto, non? E tomamos nota dos outros para ir resolvendo estas actuacións. Pasamos agora, se quere intervir alguén do público e dirixirse ao pleno. Sí. Bueno, este pleno, máis ou mesmo, pois, nese seu mismo, aquí non vai nada, non se fai nada, mirado o campo de arriba, pois, tache de pedras, pero, bueno, xa non veño iso. Veño a que estamos aquí reivindicando o centro de día, que non veo ningún, porque estades en
apoio do PSOE, estades gobernando en minoría. E vamos a decir que nós aquí non fomos ben tratados, ni fomos recibidos, ni fomos ben aceptados aquí por certa persona que non está apta para seguir no posto que ocupa. Que non estamos pagando ao noso povo ese soldo. É que pedimos a dimisión. Aquí ten 31 queixa sobre esa persona. E pedimos a dimisión desa persona, que é a señora Adelina Cés Quintana. Eso é o que tenho que decir. Se vai recoller na acta e listo. É de parte de toda a plataforma que estamos aquí. Se recolle iso e tal. Ben. En principio, nada, se non hai máis asuntos, dase por zanxado o tempo. O primeiro día que, antes de que vostede marchara de vacacións, mandei un correo electrónico e fixe un comunicado, ademais, de que precisábamos certas cousas para poder facer un encerro un pouco máis efectivo a hora de realizar comunicacións na prensa. Vimos que, por exemplo, que a prensa do Concello non a podemos usar, pedimos que si puderamos ter un acceso a wifi, como que fosse unha segunda wifi do Concello, e bueno, non houve resposta. E máis, tamén pedimos un tabuleiro de anuncios porque temos que andar colgando as cousas das paredes con fíos, tampouco tivemos esa resposta. Despois, no mes de vacacións, pois resulta que alegas que a ver se nos van a poñer aire acondicionado ou literas, esa non é a pregunta. A pregunta é que nós necesitamos esa ferramenta para que o noso encerro sea máis efectivo. Un encerro, ademais, que vai mellorar a vida de moitas persoas de Rianxo. É que nós somos a ferramenta desa sesión que vos puxedes facer e que foi totalmente infructuosa. E máis, agora nos acabamos de ter a doutora Presa que tiveches a reunión co señor conselleiro de Política Social, pero que non hubo resposta positiva. Nos hubiéramos gustado que non o comentaras tú. Precisábamos tamén que, como vamos a continuar ca loita, porque sí que vamos a conseguir o centro de día, estamos tan claros e tan concisos de que vamos a conseguir o centro de día, non nos importan as vacacións de nadie, porque nas nosas casas sigue habendo esa necesidade. Seguimos adiante e seguimos precisando esas cousas que pedimos. Así que, si faz favor de poder apoyarnos de modo claro con o que te pedimos na Comisión Wifi, o tabuleiro de anuncios, pois penso que non é moito pedir. Na Comisión Wifi é moi barato. Nós non podemos acceder ás outras conexións de fora do Concello porque ten unhas paredes moi grosas e non permiten a entrada desas wifis libres, como que nos dan as claves. E con relación a sustitución do señor alcalde presidente durante a súa permanencia nas vacacións, fomos increpados aquí por varias veces por Adelina Cés Quintana para que depuxéramos o que estábamos facendo porque non ten percorrido político. Mirad, o percorrido político que vai ter isto non solamente se vai sentir en este Concello, que sí que vamos a conseguir, porque falamos un encerro de relevos, non nos vamos a desgastar, somos moi fortes e vamos a conseguir. Vamos a ter apoio ademais de xente da farándula, xente que, bueno, pues que fará que veña outra xente, xa temos máis ou menos as cousas, pero non facemos nada si aparentemente non hai un acordo ca plataforma municipal. Entonces, empecemos por ter as ferramentas que necesitamos para ser máis efectivos e, segundo, desvincularnos de personas que realmente o que fan é desdeñarnos a labor, porque non se pode decir que non vamos a facer nada, poñerse a pauta e dicir, bueno, que vais a casa porque non vas a facer nada, e despois, bueno, tal como un escrito, de unha maneira burlona e soterrona. Non pode ser. O sea, nós eso non o vamos a consentir. Entón, aunque aquí estamos esta representación, non somos moitos máis. Os nosos maiores non son paquetes para ir a logo. Ten en conta. E puxamos aí o concepto do que é un centro de día para que a hora de pedir as cousas nós queremos lo mismo, pois autoridades poñer relevancia, porque tamén foi falta, sabes que estamos facendo a rehabilitación en Boiro, que se levan moitos meses para empezar a facer a rehabilitación, non temos por qué.
Rianxo merece un centro de día. E nós vamos a demostrar que vamos a conseguir. Que o vosso apoio ou sin o vosso apoio. É mellor que sea co vosso apoio. E, por favor, que as persoas que sean válidas para facelo. Non con persoas que realmente non teñen valor nin consideración a nosa acción. Eu creo que consideración hai en xeral. Acabamos de aprobar un comunicado unánime de apoio, se están facendo as xestións necesarias para apoialo, o que hai que intentar é buscar máis unir que desfacer, buscar os puntos en común, porque a loita vai ser longa. Isto non é unha cousa que se consiga nun momento, ni se consiga en medio mes, e eu creo que foi o único que se intentou transmitir, de que isto é unha cousa a longo prazo. E o que non podemos tampouco desde o Concello é rachar nin coa Xunta, nin con Benestar, porque son tamén absolutamente necesarios. Entón, busquemos maneira de que haxa realmente unidade, de que haxa un diálogo fluido, porque tamén o teño que dicir, que en algún momento tamén nos sentimos, eu falo do persoal, como se aquí aparecera un día en paracaídas, entendes? E aquí todos somos escolleitos, nós tamén somos pobo de Rianxo, e polo tanto tamén creo que merecemos tamén ás veces o respeto, porque estamos a carón desta loita, e ás veces tamén, o teño que dicir sinceramente, que en algún caso tamén eu me sentí mal, entendes? Entón, compre restablecer os lazos, porque isto ou é xuntos ou non o é, ou é todos unidos, a xente do pobo, e nós que somos tamén povo, representantes do povo, e cada un co seu punto de vista ou co seu cousa, pero é xuntos ou hai unha relación institucional que permita establecer esas relacións e ir ter as entrevistas con que hai que ter, ou non sai, porque aquí compre tamén negociar, compre ofrecer terreos, compre ofrecer a veces diñeiro, compre poñer sobre a mesa diñeiro dos orzamentos para pagar cada unha das estancias que haxa, ou hai eso ou non o hai. Polo tanto, pido que tamén sexa por unha parte, por outra, e que unidos vayamos así. Non, eu creo que replicar, de verdade, que este espazo é, eu creo que xa está. Eu creo que ten que habelo en xeral. Eu que estou, o respeto hai, eu creo que compre que todos, Mira, a dimisión non a vai haber. A dimisión non a vai haber. Non a vai haber. Non a vai haber. O que hai que necesidade de traballar todos xuntos, en a mesma dirección, e se estamos ás veces cunha palabra máis alta que a outra, resolvela, pero todos unidos. E ese é un pouco o que quero trasladar. Sí. No, vamos a ver, eu creo que... No, vamos, bueno, ben, vale. Noutros sitios nos pecharían a porta, aquí se falan nos plenos, aquí discutimos, aquí falamos. A casa de todos, sí, incluso dos que non están. Bueno, mira, incluso dos que non están. Pero esta situación de diálogo, seguro que noutros plenos non se produce, porque non deixan nin falar a xente do público. E aquí temos ese diálogo, e esa é a realidade. Sí, é así. Non, moitos non, de verdade, non, máis que aquí seguro que non. Porque esta señora que está aí enfrente... Bueno, xa está, este diálogo, claro, bueno, por favor, bueno, veño, unidos... Se me permitides que fague algo así un pouco... Esa mensaxe, de todas maneiras vou pechar o pleno. Sí, bueno, que non, pero eu simplemente a unha apreciación que fixo Concha de que gobernades en minoría co noso apoio, pois non, gobernan. Nos tratamos de facer, como o resto dos compañeros da corporación, unha oposición responsable e puntualmente, se, como dicimos nós, os asuntos son como se fixéramos nós, pois apoiamos, e senón non. Quería deixar claro eso. E tamén me gustaría que empezáramos, fixéramos borra de conta nova e nos uníramos, que a unión é a forza, non hai máis. Ben, o respeto vai no haber e en todas as direccións e unidade, o povo somos todos, porque todos fomos escollidos, non só hai uns que son máis povo que outros, todos somos. Por lo tanto, deberíamos estar xuntos. E sigo facendo ese chamamento a refacer esa unidade e ir todos xuntos, porque isto vai ser moi longo, senón nos vamos cansar todos moito da situación. Ben, xa está. Deixamos entón o pleno por hoxe.